Seguimos a nosa andaina polos camiños da Galicia medieval coa intención de internarnos na enmarañada fraga da historia e ir deixando atrás árbores e obstáculos que nos impidan ver con claridade quen foron as xentes que lle deron forma a Galicia. A Galicia na que viviron os nosos devanceiros, a Galicia que estamos a piques de perder ou que se cada xa hai tempo que perdemos, a Galicia das persoas que foron salpicando con ermidas e capelas a mística paisaxe desta terra. Quen construíron as ermidas primitivas en Galicia? Quen foi o bispo Maelog da Igrexa Britoniense Galega? Quen foron os diversos santos e bispos celtas coñecidos como Maelog, Maelog, Moluag e Moloch, a quen tantas igrexas ermidas lles dedicaron en Irlanda, Escocia, Gales, Gwent, Cornualla e Bretaña? Que relación pode haber entre estes santos e bispos celtas e o bispo Maelog da Igrexa Britoniense Galega? Nas rexións e países nos que se conservaron as linguas celtas ata época posteriores ao Renacemento, conserváronse tamén textos escritos nas diversas linguas vernáculas. Ao conservárense a fala e maila escrita, o traballo de descifrar topónimos antigos foi fácil, e ás veces os topónimos reavivaron o recordo de santos escuros que xa casi estaban esquecidos. Moitas igrexas, abadías e mosteiros, despois de seren reconstruídos unha e outra vez, desapareceron, quedando o topónimo como único testemunho dun edificio relixioso que puido estar dedicado a un deses santos escuros e esquecidos. No episodio anterior vimos que a existencia de topónimos que designan lugares dedicados a santos, como Santan en Irlanda, pode axudar a descubrir o significado de algúns topónimos galegos como Mosende en Galicia e entender mellor a nosa historia. Estamos en terras do norte de Galicia, unhas terras que moi posiblemente pertencesen ao outrora bispado de Bretoña, coa intención de seguir procurando unha raiola que ilumine un pouco o pasado automedieval desta zona do norte das provincias de Lugo e A Coruña. En Galicia todos oímos falar do bispo Maelog, un personaxe histórico do que só sabemos que asinou as actas do segundo concilio de Braga no ano 572, pero ese simple feito parece abondar para gravar o seu nome na nosa memoria e na identidade de Galicia e dos galegos para sempre. O nome de Maelog, tamén coñecido como Maelog, ten unha forma fonética case idéntica á de Maelog ou Maelog, o santo galés e bretón. Este último non foi bispo, que se saiba, pero pola súa relación con Bretaña e polas súas viaxes por terras celtas, a tentación de relacionalo con Maelog, o bispo britoniense galego, é moi grande. Algúns expertos sospeitan que San Maelog, o santo galés e bretón, pode ser a mesma persona que San Moloch ou Moloch, un dos grandes santos celtas. San Moloch naceu contra o ano 530 e finou no ano 592, polo tanto, San Maelog, o santo galés e bretón, San Moloch, o bispo e santo irlandés, e o bispo Maelog da Igrexa Britoniense que asistiu ao segundo concilio de Braga no ano 572 son contemporáneos. San Moloch ou Moloch tamén era coñecido como Lua, Luan, Luanos, Lugei, Molog, Molwog, Molwa, Moloch, Murlach, etc. Como é posible que o mesmo santo fose e sexa coñecido con nomes tan diferentes como Lua e Moloch? Esta diversidade de nomes ten unha explicación fácil se o vemos desde a perspectiva das linguas gaélicas. Como vimos no episodio anterior, o adxetivo gaélico mo significa meu e adoita ir prefixado aos nomes dos santos como mostra de respecto e de cariño. Así, partindo de Lua, o nome orixinal do santo, obtemos Molua. O sufixo gaélico irlandés antigo ok, og, nas linguas gaélicas modernas, úsase para formar diminutivos de sustantivos e nomes de persoa, hipocorísticos que xeralmente indican afecto. O mesmo ocorre co diminutivo iño en galego, con resultados como a expresión galega meu santiño. Engadindolle o diminutivo ok a Molua, obtemos Molua ok ou Molua og. Así, obtemos os diversos nomes compostos do santo, que ao longo do tempo sofren diversas deformacións.
O nome deste santo está recollido como Moluoc en gaélico irlandés antigo. Todas as demais formas son posteriores. Na lingua galega temos un claro exemplo do uso do diminutivo gaélico irlandés antigo oc. En galego, baloca e boleca significan pataca pequena e redonda e tamén castaña baleira ou cocida. En gaélico, bal significa bola. Se a bal lle engadimos o sufixo oc para formar o diminutivo, obtemos baloc, co significado de bola pequena, que é xustamente o que é unha pataca pequena e redonda e máis unha castaña cocida ou baleira. A formación destas palabras galegas só se poden entender desde a perspectiva das linguas gaélicas. Cabe engadir aquí que a palabra gaélica bal, que significa bola, considérase un préstamo do inglés e que xustamente por ese motivo non se lle puido engadir o sufixo gaélico oc ata os primeiros contactos entre gaeles e saxóns, posteriores á caída do Imperio Romano do Occidente, polo que as palabras galegas baloca e boleca tamén teñen que ser posteriores a esa época. Agora que xa entendemos a formación de hipocorísticos gaélicos co sufixo oc ou og, e sabendo que ma tamén se emprega como variante de mo diante dos nomes dos santos como Mosanctan, Masanctan, Mosende, Masende, podemos chegar facilmente á forma do nome do santo galés Maelog e máis á forma do nome do bispo galego Maelog. Isto non quere dicir que sexan a mesma persoa, evidentemente. Vai facer falta algo máis para intentar demostrarlo. Moloch naceu no norte de Irlanda, no Ulster. Era un nobre irlandés que foi educado en Bangor, Irlanda. Del dice que era picto irlandés, igual que Congal, outro santo que foi o seu mestre en Bangor. Maiormente, Moloch cristianizou as zonas pictas de Escocia e é coñecido como apóstolo dos pictos, epíteto que tamén se aplica a San Columba e a San Ninian, sendo este último picto escocés nativo de Alba, Escocia. Na biografía de San Malachy afírmase que Moloch fundou uns 100 mosteiros en Escocia durante a Alta Idade Media. Moloch finou en Rosemarkie no ano 592, segundo está recollido nos Anais de Ulster, e ali foi enterrado, aínda que os restos foron trasladados posteriormente a Lismore, en Argyll, e venerados na catedral fundada por el e que leva o seu nome, Kilmoloch. Entre outras moitas, fundou igrexas en Aberdeen, en Inverness, Kilmallock, en Perth, zonas de fala picto-britónica naquela época, que posteriormente acabarían sendo zonas de fala gaélica. Pero estas igrexas só son algunhas das que se conservaron. Aínda que os 100 mosteiros que se di que fundou poidan ser unha exageración, é posible que fundasen moitas igrexas na zona picta de Escocia, en Edimburgo, en Montrose, etc. Para poder admitir que o bispo Moloch e o bispo Maelog da Igrexa Britoniense galega fosen unha mesma persoa, temos que pensar na posibilidade de atopar topónimos picto-gaélicos na zona da Bretoña galega, xa que é posible que ao se estableceren en Galicia os celtas britanos bautizasen ou rebautizasen algunhas localidades. E aquí é onde botamos a andar por terras galegas nas que é posible que se falasen linguas britónicas e gaélicas, igual que é posible que no noroeste peninsular existisen lugares e vilas cos mesmos nomes que en Escocia. Comezamos. Inverness é un lugar situado na parroquia de Muras, en Lugo, Galicia. Lembremos que en Escocia San Moloch fundou unha igrexa en Inverness e que, ata ben entrado o século VI, esta era unha zona picta de Alba ou Escocia na que non se falaba gaélico. San Columba, un dos santos gaélicos máis importantes durante a cristianización desta parte de Escocia, non se reuniu cos reiros pictos nun lugar próximo a Inverness ata mediados do século VI, polo que se supón que o topónimo Inverness ten que ser posterior a esa data, xa que a zona aínda non fora colonizada polos gaeles. A pronuncia de Inverness, a forma anglicanizada do topónimo gaélico Inverness e a do topónimo galego Inverness son casi exactamente iguais. É unha coincidencia fortuita que exista Inverness na zona picto-gaélica de Escocia e que exista Inverness na Bretoña galega? O concello escocés no que se atopa Inverness chámase Moirith ou Moria en gaélico escocés e foi anglicanizado como Moray.
O concello galego no que se encontra Inverness chámase Muras. Moray e Muras teñen formas fonéticas tan semellantes que os dous topónimos se poderían considerar adaptacións do topónimo gaélico Moire ou Moria, derivado da palabra muir, que significa mar en gaélico. O concello escocés coñecido como Moray, onde se encontra Inverness, linda co concello de Aberdeen, Aberdeen en gaélico. O concello galego coñecido como Muras, onde se atopa Inverness, linda co concello de Aberdeen. Aberdeen e Aberdeen teñen unha pronuncia que case se podería considerar idéntica. É un capricho do azar que en Escocia Inverness estea no concello de Moray, que linda co concello de Aberdeen, e que en Galicia Inverness estea no concello de Muras, que linda co concello de Aberdeen? É posible que nunha zona escocesa na que se falaba unha lingua britónica nos séculos V e VI existan uns topónimos tan semellantes aos que existen nunha zona de Galicia coñecida como Britonia ou Bretoña, na que moi posiblemente se falase tamén unha lingua britónica nos séculos V e VI? En gaélico, Inverness, anglicanizado como Inverness, significa desembocadura do río Nesh. Tamén en gaélico, Aberdeen, anglicanizado como Aberdeen, significa desembocadura do río Dee. E Moray, anglicanizado como Moray, significa asentamento marítimo. O lugar galego coñecido como Inverness non está preto da desembocadura dun río nin dunha confluencia de ríos, e menos aínda dun río que se chame Nish ou Ness. O concello e a vila de Aberdeen tampouco están preto da desembocadura dun río nin dunha confluencia de ríos, e tampouco existe un río coñecido como Dee en Galicia. O concello e a vila de Muras están lonxe do mar, así que non se poden considerar asentamentos marítimos. Claro que o Moire escocés tampouco está na costa malia o significado do topónimo. O río Nish ou Ness, ao que debe o seu nome á cidade escocesa de Inverness, tamén lle dá nome ao famoso lago Ness, Loch Nish en gaélico escocés, tamén coñecido como Loch Ness en inglés. Na parroquia de Frontón, en Pantón, Lugo, hai un lugar coñecido como Lornis, e na provincia de Pontevedra, na parroquia de Troans, hai outro lugar coñecido como Lornés. O son do R presente en Lornis e en Lornés é unha simplificación do son do dígrafo gaélico CH presente en Loch Nis e en Loch Ness, a mesma datación que observamos en topónimos galegos como Lorbé. En gaélico, Loch, ademais de lago, significa enseada, Bec significa pequeno ou pequena, e así de Loch Bec obtemos Lorbé co significado de enseada pequena. O caso é que ningún destes dous topónimos galegos, Lornis e Lornés, está preto dun lago nin dun río coñecido como Nish nin como Ness. Inverness, Inverness, Loch Nish, Lornis, Loch Ness, Lornés, Aberdeen, Aberdeen, Moray, Muras. Non serán demasiadas coincidencias fortuitas. Fife é a forma anglicanizada de Fife, o nome pictogaélico dun concello escocés. Históricamente, Fife foi un dos reinos pictos da zona central de Escocia, coñecido como Fife. Segundo a tradición, o topónimo derívase do epónimo Fife, o nome dun dos 7 fillos de Cruithne, lendario pai fundador do pobo picto. Viveiro é o nome dunha vila costeira galega. Xeralmente, acéptase que deriva da palabra latina vivarium. Hai autores como Bolé que prefiren unha orixe celta para este topónimo galego e suxire unha composición das palabras vi, montaña, e ver, empinada. Así todo, pode haber outras explicacións. Despois de observarnos que os sufixos galegos eiro e eira foron empregados en moitos casos para romanizar palabras de orixe gaélica presentes no léxico galego, Kengal, cangalleira, ou gramal, gramalleira, pensamos que o topónimo Viveiro é outro caso de adaptación mediante o mesmo sufixo. Así, eliminando o sufixo eiro, quedamos con vid ou vide. Observemos que o dígrafo BH de Fiuba foi anglicanizado como F, Fife, e o paso de F a V ou viceversa é tan común que non precisa maior explicación. Como todo isto pode xerar dúbidas, antes de seguir con outros topónimos da zona britónica de Galicia similares a topónimos escoceses da zona picta,
e de centrarnos en San Maelok e no bispo Maelok, imos facer unha parada nun dos lugares máxicos de Galicia para comparar dúas lendas, unha lenda galega e unha lenda irlandesa. Comezamos pola irlandesa. Segundo o libro das invasións de Irlanda, Ig, fillo de Breogan, viaxou a Irlanda, a terra que vira seu pai desde o alto dunha torre. Ao chegar, foi ben recibido polos reis dos Tuatha de Danann, pero mataron uns nobres por envexa. Os homes de Ig, os milesios, volveron co seu corpo á parte de Hispania da que saíran en dirección a Irlanda. Ao saber o ocorrido, os curmáns de Ig, fillos de Mirspain e sobriños de Breogan, fixéronse ao mar cara a Irlanda cunha flota de 65 barcos, baixo o mando de Don, un dos curmáns de Ig. Ao chegar a Irlanda, os milesios dirixíronse a Tara e polo camiño toparon tres deusas, Bamba, Foula e Eriu. Esta última, Eriu, vaticinou o éxito da súa invasión, pero Don, o líder dos milesios, dixo: iso non lle debemos a ela, senón aos nosos deuses e ao noso poder. Ofendida polo insulto, Eriu díxolle que nin el nin os seus fillos chegarían a gobernar Irlanda. Nunha xuntanza en Tara, os reis dos Tuatha de Danann dixéronlles aos milesios que non ían loitar porque o seu exército non estaba preparado. Sorprendentemente cabaleiroso, Amerkin, un dos irmáns de Don, ofreceuse a arredar a flota a 9 ondas de distancia da costa irlandesa, dicindo que se os Tuatha de Danann eran quen de impedir o seu desembarco, volverían á súa terra e nunca máis intentarían invadir Irlanda. Os Tuatha de Danann aceptaron a xenerosa oferta de contado, confiando nos poderes máxicos dos seus druidas. Cando os milesios se distanciaron das costas de Irlanda, os druidas crearon unha gran tempestade que espallou os barcos dos milesios por diversos puntos da costa. Naufragaron moitos, morrendo todos os homes que viaxaban neles. Dos 7 fillos de Mirspain, só sobreviviron 3, Amerkin, Eремon e Evar. Malia esta perda de homes e de naves, os milesios derrotaron as Tuatha de Danann na batalla de Tailchen. Don atopou a morte nun impresionante escarpado illote situado moi preto da illa de Tersey. Por ser o primeiro milesio de alto rango que morrera durante a invasión de Irlanda, Don non tardou en ser considerado o Señor dos Mortos. Tamén se di que Don, o Señor dos Mortos, fixo o seu fogar no lugar no que morreu e que o chamou Techtun, que significa a casa de Don. A xente cría que nas noites de treboada Don cabalgaba polo ceo nun cabalo branco e dicían: hoxe anda Don a galope polo ceo. En anos posteriores e durante séculos, creuse que os mortos seguían camiñando pola terra dos vivos como sombras ata oír o corno de Don polo Samaín, e só daquelas seguían a súa viaxe en dirección oeste cara a outro mundo, ao alén. Entre os séculos 8 e 10, outras fontes refírense a Techtun como lugar no que se reúnen os mortos. Techtun considérase a porta a outro mundo que hai na costa irlandesa, e Don considérase a personificación da morte e o rei da terra a que esta leva os finados. Unha fonte do século IX pon a seguinte frase na boca de Don: a min, a miña casa, habedes de vir todos despois de mortos. Ao decir a miña casa, refírese a Techtun. A frase pódese entender como a Techtun habedes vir todos despois de mortos. Que nos trae a memoria esta frase? A Santo André de Teixido vai de morto quen non foi de vivo. En Galicia todos coñecemos este dito. A Teixido, a Techtun, a Teixido. Na Serra da Capelada, no concello de Cedeira, atópase o lugar de Teixido, máis coñecido como Santo André de Teixido, debido á igrexa ou santuario dedicado a Santo André de Lonxe. Este santuario é un dos máis concorridos de Galicia, e nel venérase a imaxe unha reliquia do santo. Segundo a lenda, Santo André chegou nunha barca á costa de Teixido, onde quedou ancorada e petrificada, adquirindo a forma do illote coñecido como a barca de Santo André. A lenda di tamén que Santo André estaba decaído porque a Compostela chegaban peregrinos de todos os sitios do mundo, e foise queixar a Xesús dicíndolle que el fora o seu primeiro discípulo e tiña tanto dereito a que visitasen como o Xacobo. Xesús deulle a razón
e dispuxo que desde aquel día ninguén puidese entrar no ceo sin pasar por Teixido polo menos unha vez na vida. Así, as almas dos mortos que non foron a Teixido en vida convértense en animais, en bichos, para poder ir ao santuario de Santo André. De aí o dito popular: a Santo André de Teixido vai de morto quen non foi de vivo. Os peregrinos deben ter un cuidado especial para non matar nin molestar os animais que atopen polo camiño, sobre todo os réptiles, porque existe a creencia de que son almas que van en romaría cumprindo a penitencia por non ir a Teixido durante a súa vida. Xa houbo moitos autores que compararon a lenda irlandesa e a lenda galega. En realidade, trátase do culto aos mortos que tanta importancia tivo sempre nas culturas celtas. Pódese dicir que a versión irlandesa é anterior á cristianización de Irlanda e que a versión galega é a mesma, pero totalmente cristianizada. Resulta curioso que nos dous lugares se recolle o mesmo dito, un en boca de Don, o sobrinho de Breogán: a miña casa habedes de vir todos despois de mortos, e outro na cultura popular e tradicional galega: a Santo André de Teixido vai de morto quen non foi de vivo. Tamén resultan curiosos os nomes dos lugares. En gaélico irlandés é coñecido como Teachduin, en galego como Teixido ou Teixido, aínda que soe a castrapo. E agora, observemos a forma de Teachduin desde os acantilados da illa de Tersey, en Irlanda, e a forma da barca de Santo André vista desde Teixido ou Teixido. En Irlanda, o illote considérase a porta de entrada a outro mundo, ao mundo dos mortos, e en Teixido, Galicia, considérase a barca de Santo André. É unha coincidencia que, segundo a tradición de cada lugar, irlandeses e galegos tivesen que ir de mortos, se non foron de vivos, a uns acantilados coñecidos como Teachduin en Irlanda e Teixido ou Teixido en Galicia? É unha coincidencia que nos dous sitios haxa un illote tan especial e cunha feitura tan parecida? A cidade de St. Andrews, Santo André en galego, é unha das máis antigas e históricamente importantes de Escocia. Atópase no concello de Fife, en gaélico. Nela están as ruínas da catedral de St. Andrews, de Santo André, e a lenda di que San Régulo levou alí as reliquias de Santo André, patrón de Escocia. Temos que ter en conta que Santo André de Teixido está no concello de Cedeira, concello no que tamén hai un espasante, un mosende e máis un San Antón, directamente relacionados con Spac Sanctan, Mosanctan e Saint Anne, como vimos no episodio anterior. E tamén que Cedeira está dentro da zona na que se fala o dialecto mindoniense, na zona de influencia da sé britoniense, mirando ao norte atlántico desde a beira duns dos acantilados máis altos da Europa Atlántica. É posible que durante algunha das 3 migracións de celtas procedentes das illas británicas desembarcasen neste agreste litoral pictos e gaeles e que construísen unha ermida en honor a Santo André, que, por certo, é o patrón de Escocia? É posible que se decatasen tamén da similitude entre o illote irlandés Teachduin e o illote de Teixido, a barca de Santo André? Tendo en conta toda esta información, existe a posibilidade de que se trate de coincidencias debidas ao azar ou de que sexan topónimos postos por xente chegada de Escocia en honor ou en memoria de entidades de poboación da súa terra de orixe. Claro que tamén podería ser todo o contrario, que pictos e gaeles convivisen no noroeste da Península Ibérica antes de que viñesen os romanos e fuxisen cara ao norte tras a súa chegada, igual que fuxiron cara ao sur coa chegada das tribus xermánicas ás illas británicas. Ou as dúas cousas, que fuxisen ás illas británicas cando chegaron os romanos e que volvesen ao seu lugar de orixe despois da caída do Imperio, sendo esta última a posibilidade máis real, como veremos en episodios posteriores. Volvendo a San Moloch e ao bispo Maelok, sábese que era un picto irlandés ou picto gaélico. Estamos observando que no nordés de Galicia puideron convivir pictos e gaeles, un pobo de fala britónica e un pobo de fala gaélica, igual que no nordés de Irlanda e no nordés de Escocia, un reparto de terras que parece seguir a mesma pauta nas 3 zonas. Malia ser picto irlandés e cristianizar zonas pictas de Escocia, o bispo Moloch ten un nome totalmente gaélico. Maelok pode ser unha variante gaélica do nome do bispo santo irlandés,
Xa dixemos que tamén se sospeita que Maelog, o santo galés e bretón, pode ser a mesma persoa que San Maulog. Para non facer este episodio demasiado longo, imos poñer punto final a esta primeira parte despois de aportar algúns datos sobre a presencia de pictos e gaeles na toponimia galega, no falar galego e na Igrexa galega. Pero antes un apunte. Unha das veces que abriron o sartego de San Gonzalo, o famoso bispo santo, atoparon o seu anel e viron que tiña unha frase gravada en latín que traducida quere decir «Non quero ser dado nin vendido». En Irlanda, Ealacha, o rei dos fomorianos, deulle un anel a Eiriu, a filla do rei dos Tuatha de Danann, como símbolo da unión dos dous povos, dicíndolle: este anel non pode ser dado nin vendido. Anos despois, durante unha pelexa, o rei recoñeceu o seu fillo ao verlle o anel. O fillo chamábase Bres e chegou a ser rei de Irlanda. San Gonzalo, o bispo santo, tamén era de sangue nobre, emparentado coa realeza galega. Non son demasiadas coincidencias para ser fortuitas. É posible que todo o que estamos vendo estea relacionado con Roma ou cos suevos? Intentaremos aclarar un pouco máis na segunda parte deste episodio, na que analizaremos máis detalladamente a semi-indoniense, que é o nexo de unión entre tres bispos galegos, Maelog, Rosende e Gonzalo.